inspector representante da Administración Educativa, o inspector da zona, Javier Fernández Caruncho. Entón, decía que sí, que o centro iba a estar rematado para este ano, pero que, de feito, que se quería abrir, pero que eles, desde a parte que lles corresponde, dixeron que non era necesario, e o cal se viu nas plazas. Temos 43 vacantes no Crade Culleredo, temos 20 vacantes no Sofía Casanova e 16 vacantes no CEI Ría do Burgo. No Colexio de Tarrío quedaron a decir, non teñen vacantes, pero tampouco teñen a nadie fora de que non entrare, no Xavier Pardo ocorre o mesmo. Por tanto, a recomendación por parte do inspector a Xefatura Territorial é que o colexio non se abrirá para este curso, que se abrirá para o curso seguinte, 18-19.